Bueno, bons días a todos e a todas. En primeiro lugar, darvos as gracias por estar un ano máis nesta presentación, xa a 13ª edición dos Galardóns da Arenteira, que este ano pois celebrarase con data do 29 de novembro no Auditorio Manuel María. Tamén aproveito para darlle un agradecemento ao Concello de Carballiño por cedernos o espacio un ano máis para poder desenvolver estes galardóns que xa tanto peso e tanto valor está tendo na veciñanza do Carballiño e do Ribeiro. Pois, no tema no apartado de Cultura e Investigación, este ano acordamos conceder a Asociación Cultural Avantar, unha das asociacións culturais máis antigas de todo Galicia, nacida aínda no franquismo, naquela época tan difícil, no que era moi difícil sacar adiante calquer proxecto de tipo cultural e, sobre todo, asociativo. E, aquí no Carballiño, houve unha serie de mozos, daquela, e mozas, que decidiron tomar esa responsabilidade e crearon esta asociación, que este ano, ademais, cumple o medio século, e que, creo que foi un modelo para outras asociacións que naceron aquí no Carballiño, das que tamén tiven a sorte de participar, pero, sempre tomando como referencia. En realidad, Avantar foi un referente aquí no Carballiño, xunto con Cine Club, para poder levar adiante un proxecto, como digo, de asociacionismo cultural naqueles anos difíciles. Sabedes que Avantar, unha das primeiras cousas que fixo foi un pouco poñer en valor todo eso que naquele momento non era un valor, sino era casi un desprecio, que era unha cultura nosa, que nos parecía, nos ensinaron de que era unha cultura de atraso, unha cultura que non era nin reconocida como cultura siquera. Despois, no apartado de deportes, temos as escolas deportivas de Maside, que en realidade é un proxecto deportivo, pero tamén educativo, é dicir, está rexido por un membro da comunidade educativa de Maside e do Colexio de Maside. Entón, é unha entidade que ao contrario que Avantar, é unha entidade con moito menos percorrido na historia do que é do deporte daqui da comarca do Carballo do Ribeiro, pero que están aí facendo un labor impresionante co tema dos rapaces e rapazas daqui da comarca, porque xa non é un tema xa municipal de Maside, estáse saltando de alguma maneira eses límites xeográficos que marcan os concellos, porque ten a súa capacidade de captación de xente, é importante pola responsabilidade que eles asumen, por o cuidado que lle dan os rapaces e, sobre todo, por a forma que os enfocan e educan. Por iso decía que era un proxecto educativo. Entón, nese sentido, están un pouco rompendo os moldes do que era hasta ahora o tema das escolas de deporte. Isto é algo máis. Entón, aquí, eu creo que todas as entidades que os votaron, o xurado tamén entendemos de que eran tamén acreedores a poder optar, neste caso, tamén recibir o que é o galardón da Arenteira na modalidade deportiva. No terceiro galardón da Arenteira que entregamos este ano é o da, como xa dixo aquí Uriel, o compañeiro amigo Uriel, a superación educativa, que é un premio que sabedes que instauramos aí, esta é a terceira edición que se fai. Concédese a dona Sandra Vázquez Pérez, unha rapaza, unha alumna do IES Chamosolamas, que ten uns problemas grandes de mobilidade e de dependencia. É un auténtico exemplo e modelo de superación, no sentido de que, é tal o seu grau de dependencia que incluso na xornada educativa a nai ao longo do día ten que estar varias veces pendiente dela. Con estes condicionantes, con eso que supón levar adiante un proceso educativo como que está levando ela, é unha rapaza que se caracteriza, aparte de polas moi boas notas que saca, por unha rapaza cordial. En palabras dos compañeros, é unha persona que sempre está de moi bo humor, é dicir, leva o seu, digamos, o seu problema con moita dignidade e intereza humana. É un exemplo por demais compañeros, porque ven nela un modelo de que cando falan dun problema hai que mirar pela para saber que é o problema. Entonces, por eso nos entendemos que tamén habería que de alguma maneira premiar eso que está facendo. Entón, otorgase ela. Finalmente, temos
o galardón que entregamos sempre a título póstumo, que neste caso, imos yo entregar neste caso a familia, a viúva e fillos de un deportista que eu creo que marcou unha época importante aquí no Carballiño, que se chamaba, todos conoceredes como Luis Sobrino Rodríguez, José Luis Rodríguez Sobrino, máis conocido no fútbol como Luis Sobrino. Pois Luis, sabedes que nos deixou hai moi pouco tempo, é unha persona dunha enfermedade, levou no pronto, era unha persona, os que conocemos o mundo do fútbol, sobre todo os que conocemos o fútbol daqueles anos 80 ou incluso antes, porque eu tive a sorte de xogar con elas de neno, xogábamos no célebre campito dai de arriba de Rapariz, que era unha cantera, dai saliron varios futbolistas daqui do Arenteiro, incluso que chegaron ao Celta, pois algún daqui, como acordaredes, aqueles Celta dos anos 60 de Herminio, José, todos eles xogaron no campito onde xogaba tamén Luis Sobrino, e como dicía eu tamén de vez en cando. Entonces, Luis era un exemplo de coraxe, de valentía, entregaba o 100% no campo, e era un home noble, despois era corazón, era un home de corazón, e despois ese corazón tamén o tiña fora, era unha persona tremendamente, os que conocer, que casi todos os que estamos aquí conocemos, sabemos perfectamente de que falamos, era unha persona que era como cariñosa con todo o mundo, era faladora, era unha persona que mantiña moi boa relación con todo o mundo, incluso cos seus rivales, cos que no campo mantiña as súas loitas, pois acabou o seu partido, entonces é unha persona que eu creo que marcou a moita naquela xeneración, como digo, daqueles anos 80, daquele Arenteiro que xogaba naquela Lameiras, dali de Espiñedo, cando aqueles días de chuvia, Luis nunca escatimaba esforzo, nin ningún tipo de obstáculo que se aparecera, pois era para ele obstáculo, ele era así. Neste sentido, pois o xurado tamén entendeu que, ou consideramos de que había que de alguma maneira recordalo, que de mellor forma pois con a entrega deste galardón. Pois isto foi un pouco que nos tratamos. Como dixo xa Uriel, pois o último venres do mes de novembro pois trataremos de que esta festa, porque ao final agora xa é unha festa eu creo que é unha festa do agradecemento e sobre todo da exaltación dos valores, de ser valores que por desgracia a sociedade parece que está perdendo, só temos que mirar ao noso redor o que está pasando en todo o mundo. Entón, pois nós neso, ainda que seamos unha pequena illa, pois seguiremoslo facendo, se mientras se poida, e seguiremos premiando a esa xente que é capaz de cultivar eses valores, cultivalos e transmitilos, e que cheguen á sociedade, o noso grau de area, pois que sirva para algo.